non vades sair daqui sendo os máximos rapeiros do mundo, o mellor MC do mundo, pero sí que ides coñecer o que un poquinho a esencia e a materia do rap, vale? A composición e como se fai e como se vos queredes na vosa casa, podedes ser capaces de facer unha letra de rap sinxela. Logo, se ides traballando nesa materia que vos vou dar e queredes experimentar nas vosas casas, vos particularmente, pois poderes avanzar un poquinho máis como fixen eu, como fai todo o mundo, vale? Entón, o primeiro que vou facer é poñervos un pequeno vídeo do que fago eu, vale? De como rapeo eu, ou como levo a cabo o meu traballo, co meu grupo que chamase Rap a golpe de beatbox, vale? Rap a golpe de beatbox é a conxunción de rap con beatbox. Alguén sabe o que é o beatbox? Sí? Que é o beatbox? Moi ben, ruidiños coa boca. Sempre dei o meu compañeiro cando quere explicar. Facer beatbox é facer ruidiños coa boca, vale? O rap é a parte narrada desos ruidos que fan. Entón, o meu compañeiro que fai é montar unha instrumental, vale? Por pistas, vai montando un baixo, unha batería, vai montando unha melodía. Entón, vou vos poñer un exemplo do que facemos, vale? É un videoclip que sacamos coa asociación que estou traballando, que chamase Bella Escola. Entón, neste videoclip, pois, tedes unha parte que é en castelán e outra parte que é en galego. Vale, vou poñer para que vexades un poquinho de que vai a cousa. Todo o que é a parte musical está composta con beatbox. Vale, por o meu compañeiro que é David. Para aclararte, daremos placer de artes por hacerte parte de todo este despertar que nos da la chispa, nos da energía. Es la bujía elegida que hace crispar la magia. Como una guía, las tripas se equipa bien la armonía. Por eso nos tripa tallarla y volver a la artesanía. Ay, ay, botes de sprays con brotes de Will Style, con babel el termo del pastelotal. Mientras los rap suenan guay con un DJ detrás, con un beatbox o con bass, en sus van al compás, sacando un power book con loops pa' que les culo, llamando tu propio bajo los focos de grupas. Pasa entre cars, el skate, de las rampas, trucos de mama y gritando hasta las tantas, roles por árboles de tanto volar, haciendo aéreos y grabadas dejando el femoral. Es la moral de superar lo que enamora al final. Cultura urbana es la membrana que ahora toca afinar. Facendo bella escola da nova escola, por los valores agora non dando un pet con bola, porque controlan todas las modas, con la artimada toda miada que les andan na bola. Mira maneira de hacer tratar, sin olvidarme la cultura, los beizos con que alan, falando plural, fusión das artes de expresión natural, la nosa cura mental frente ao que toca curar. Dende o rural a la vida rural do flow tigrero, disando disfraces que fan más grandes que el castelo. Hacemos de corazón y con razón, despeso con vamos esos procesos de este proceso. A nosa profesión de fe de acción, hay esta revolución, cambio y reacción, se convierte en otro pensar siempre posible, para fortalecer
nada, era simplemente unha pequena mostra do que facemos como grupo. Tomas falsas. Vale, nada, un poquinho o que fago eu como grupo, vale? Entón, vos acabo de dar uns papeliños onde tedes unha pequena explicación breve do que é o hip hop, a cultura hip hop, vale? O rap é un componente da cultura hip hop que leva máis componentes con ela. Ten tamén o graffiti, coñecedes o graffiti, non? O breakdance e o DJ, vale? A parte do rap. O rap é a música, a expresión musical do movimento hip hop, o graffiti é a expresión visual, vale? E o breakdance é a parte física, digamos, a expresión física da música rap, vale? Entón, nada, aí neses papeliños tedes un breve resumo que non vou ler agora porque senón nos dá tempo a avanzar, vale? E tamén tedes un pequeno resumo do que é o rap, a música rap, o que é a figura do MC dentro da música rap e as características que ten que ter, digamos, a hora de facer a música rap, vale? Entón, imos empezar explicando o que é o ritmo, vale? Sabedes o que é o ritmo, alguén? Alguén quere parar, dicir? Non? Vale, nada, o ritmo, vale? O ritmo é o que determina a velocidade na que se narra a música rap, vale? Todo o que é a música sempre ten un ritmo. Neste caso, a música rap está composta por un ritmo que é 4x4. Entón, o que normalmente facemos é ter 16 compases, vale? Entón, ti cando escoitas unha base de rap, escoitas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, así hasta 16 compases, vale? Vou vos poñer un exemplo dunha base de rap para que escoitedes e comprendades o que vos estou dicindo. Un segundinho que teño que contar aquí o... Vale, unha instrumental de rap normalmente está composta por lo que unha batería, vale? Unha batería sabedes o que é, non? Vale, unha batería leva un bombo e unha caixa. Leo, pum, pa, pum, pa, pum, pa, que se escoita na instrumental de rap, vale? Ese pum, pa, va a determinar o que é o ritmo, vale? O tipo de ritmo que ten a instrumental que está a escoitar, vale? Entón, aparte do que é a batería, tamén leva o que é un baixo, vale? Que normalmente sabedes o que é un baixo. Escoitaches algunha vez un baixo, alguén que toca baixo, coñecedes a alguén que toca baixo. Vale, o baixo é ese ruido que escoitades que rechea un poquinho instrumental co bombo. Ese pum, pum, vale, ese é o baixo. Logo tamén leva un charles, que sodes escoitar en moitas cancións, aparte de instrumentales de rap, vale? E tamén leva unha melodía, que pode ser unha trompeta, unha guitarra, ou unha voz que vía un cacho de samplear unha voz, pode ser o que queirades, vale? Entón, logo pode ser máis unha melodía tamén, vale? Entón, vou vos poñer o exemplo que vos dicía dos 16 compases, vale? Son 16 compases que se repiten continuamente, vale? Entón, cando empeza o compás, que sería agora, por exemplo, sería 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vale? Non sei se o pillades, máis ou menos, vedes, cada vez que acaban os 16 compases, empeza de novo un pequeño bucle, digamos, ¿no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, e comeza outro bucle, vale? O rap consiste, normalmente, é unha poesía rimada, vale? É como unha poesía que estudiades no cole, vale? O que pasa é que está adaptada, digamos, musicalmente. Entón, a diferencia dunha canción que, pois, non sei, Paulina Rubio, vale? O rap vai, digamos, encaixado matemáticamente co instrumental. Entón, o que normalmente facemos cando rapeamos é intentar encaixar o
o que é a rima, vale? A rima do final da frase, por dicirlo de alguna maneira, dentro do 4, ou do 8, ou do 12, ou do 16, vale? Entón, o que imos facer agora é, primeiro, para que vexades que todo na vida ten un ritmo, hai unha cousa que tamén me fai a mí moita coña, que é os traballinguas, vale? Que son moi similares ao final a unha letra de rap, vale? Porque no rap está soltando aí toda a parrafada, e nos traballinguas consiste un poquinho tamén do mesmo. Entón, quero que vexades que os traballinguas incluso podense adaptar a unha letra de rap. Nos papéis que vos di, non sei se tedes ali os últimos que pasei, que teñen un traballinguas, tedes todos? ¿No? Repartiches un cada dos? Ah, aí está. Vale, pois se podedes repartir vos un cada dos, así dá para todos, porque pensei que era 30, pero sodes un poquinho máis. Alguén se anima a facer o traballinguas así as primeiras? Sí? Vale. Imos empezar dunha maneira un poquinho relaxada, o tema dos traballinguas. Imos facelo, vale? Para que vexades que é máis doado empezar lento, vale? E ir acelerando, pero co aliciente de que temos que intentar facelo dentro deste instrumental, vale? Entón, o que imos intentar é encaixar o traballinguas, vale, dentro da instrumental, para que sexa como unha canción rapeada. Xa non queres facelo, casi. Vale, para que sexa ainda máis doado, imos facer de outra maneira. Vou coller un metrónomo, sabedes o que é un metrónomo? Sí. Sí, de acordo. Vale, un metrónomo é a herramienta que sirve para marcar o ritmo, vale? Entón, o que fai é que, ademais de marcar o ritmo, tamén marca a velocidade coa que quere facerse ese ritmo. É dicir, que podes ter un ritmo 4x4 a 90 BPM, por exemplo, que sería algo así, que é o clásico nunha instrumental de rap, 85 BPM, 90. Vale, é o mesmo que estaba escoitando antes, pero sen ruido, simplemente co ritmo. Sería 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vale, entón, a idea é, imos empezar encaixando o que é o traballinguas neste tempo, vale, 90, por exemplo, aumentamos un poquinho, e a partir de aí imos aumentando a velocidade, vale? Entón, se, por exemplo, estes tenos, alguén no ten ou está... Vale, perfecto. Pois se temos un voluntario, por exemplo, ti, que ofreciches, queres probar a facelo, por exemplo, o primeiro, como farías ti? Vale, vou poner un exemplo, vale? O primeiro. Por debaixo da mesa vai un pito coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Vale? Imos tentar facelo neste ritmo, vale? Imos facelo todos juntos. Vai ser un pouco caos porque somos moitos e vai ser... Pero vale, se o facemos todos igual, seremos capaces de facelo ben. Vale, entón, imos empezar e a repetilo continuamente e eu vou ir aumentando a velocidade do metrónomo, vale? Entón, a de 3, imos empezar e seguir, vale? Vou subir aquí a ver se escutamos todos. Vale, atentos porque vou empezar a contar. Empezamos a de 3, vale? Ok, 2, 3, por debaixo da mesa vai un pito coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Vale. Vale, acabamos e volvemos a empezar o traballinguas, vale? Dentro do tempo. Por debaixo da mesa vai un pito coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Vale, vai ser complicado porque non se vai a escoitar o que estamos. Entón, o que vou facer é paramos e aumento a velocidade, vale?
agora estaba a 90 BPM. Vou poñer a 100, vale? Ainda é sincero. Vale, a de 3, ok? 1, 2, 3 e por debaixo da mesa vai un pito coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Vale, vamos poñer un poquinho máis rápido. Sois uns cracks, así que hai que subir a velocidade. 112, vale? Isto é rollo de Fast and the Furious, pero no rap, vale? Entón, a de 3 volvemos. Ti, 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 ti. 2, 3, por debaixo. Debaixo da mesa vai un pito coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Vale, a última con esa, imos subir hasta... O cuerpo, 126, vale? Ti, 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 2, 3, sí, por Debaixo debaixo. da mesa vai un pito coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Corre, pito, corre, corre, pito, coxo. Vale, ok. A ver, agora, xa que tedes pillada a dinámica, un voluntario para facer o seguinte. O dous voluntarios. Non, ti. Veña, va. Vale, imos intentar meter dentro de 90 BPM, vale? O seguinte. Como farías ti? Da pasa a pingar. Vale, vou facer o exemplo, vale, lentiño, e logo imos aumentando a velocidade. Sería a pita pasa, pipa pinga. Cando a pita pasa, pipa pinga. Vale? Anímaste. 2, 3, sí. Da pasa Pita pinga. Cando a pita pasa, pita pinga. Pita pasa, pita pinga. Cando a pita pasa, pita pinga. a pita pasa, a pipa pinga. Cando a pipa pasa, a pita pasa, a pipa Vale, imos facelo todos xuntos para quitar aquí o medo a situación, vale? Todos xuntos, a de 3 como fixen antes, vale? 2, 3, a pita pasa, pita pinga, cando a pita pasa, pita pinga, pita pasa, pita pinga, cando a pita pasa, pipa pinga, pita pasa, Pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Cando a pita pasa, pipa, pinga. Pita pasa, pipa, pinga. Vale, ven, un aplauso por favor, que fixiste moi ben. Vale, ben. Temos outro aquí, alguén quere facelo, alguén se ve forte. Ti? Eu cheguei a ti, xa cara de querer facelo. Vale. Vou poñer o exemplo, vale? Vou facer o exemplo para que escoites como é. Como faría eu, vale? Para que vexas como facelo dentro do ritmo, ok? Entón, di, do queixo non se me queixo, que o queixo ben se me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de vale? Vamos a aumentar un poquinho, porque se me queda un poquinho lento. Vamos a empezar en 102. Venga, va, sí, sería. Do queixo non se me queixo, sí. Que o queixo ben se me sabe, queixo me de que mo vende, non me deixa de va. Do queixo non che me queixo, que o queixo ben che me sabe, queixo me de quen o vende, que non mo deixa de balde. Vale, dentro do ritmo, vale, do queixo non se me queixo. Que o queixo ben che me sabe, queixo me de quen o vende, que non mo deixa de balde. Ainda tens que esperar un poquinho máis, vale? Que cando digas queixo, vale, sexa este 4 e que vai o pop que escoitas aquí no metrónomo, vale? Do queixo non se me queixo,
que o queixo venche me sabe, queixo me que de quen o vende, que non mo deixa de balde. Vale, ok. Muy bien. ¿Quieres hacer un poquito más rápido o hacemos entre todos? Vale, pues hoy pongo a 110, por ejemplo. O queixo, O queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de quen o vende, que non mo deixa de balde. Vale. Vamos a hacer entre todos, ¿vale? ¿Ok? Y vamos aumentando y lo último que hacemos entre todos y a ver qué tal hacer existe. Vale, a de 3, 2, 3, sí. O queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de balde. Más rápido. O queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de balde. Más rápido. O queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de balde. Más rápido. O queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de balde. O queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de balde. Sería más rápido. Aquí ya tiene que ser aceleradísimo. Queixo non se me queixo, que o queixo venche me sabe, queixo me de que mo vende, que non mo deixa de balde. Vale, nada. Imos rematar xa cos trabalingos para que descanses un poquinho a lingua. Alguén quere facer o seguinte? Alguén é un atrevido e osado que quere facer o seguinte? Sí? Levantaches a man, tens que facelo agora, Pero tens que facelo rápido. O carro. O número 4. Que te haga el ejemplo. Vale. Eu vou facer o trabalínguas a velocidade media. Imos facelos en metrónomo, vale? Para que sexa ainda un poquinho máis doado que non temos que estar seguindo o ritmo del todo. Entón, o trabalingua di: unha bella mufella, fipirifella de mi carantella. Fi mufillo, fipirifilla de mi carantillo. Mandou unha caza, mufaza, fipirifaza de mi carantaza. Trouxe un coello, mufella, fipirifella de mi carantello. Botou nun calizo, mufizo, fipirifizo de mi carantizo. Vale? Entón, si te animas, facemos. Veña, va. 1, 2, 3, sí. Unha bella mufella, firifella de mi carantella. Tivo un fillo, no. Tivo un fillo. Veña, outra oportunidade. Damos outra oportunidade? Sí. Veña, va. A ver. 1, 2, 3, sí. Unha bella mufella, firifella de mi carantella. Tivo un fillo, firifilla de mi carantella. Veña, acábalo. Ainda que sexa por grupo. Mandou unha caza, mufaza, firifaza de mi carantella. Trouxo... No, ya no. ¿Cómo que no? Explosiva. Bueno, un aplauso para ela tamén. Vale. Vale. O seguinte que imos facer, vale, é intentar adaptar un poema, vale, a unha instrumental de rap. Porque, como vos dixe, os poemas non distan tanto dun tema de rap. O que ten que ter o poema é unha rima parecida o que é unha letra de rap, unha estructura parecida rítmicamente para que poda adaptarse á letra de rap. Neste caso, eu trouxe dos poemas, vale, que son bastante doados de adaptarse a un instrumental de rap porque teñen a mesma estructura que sería unha letra de rap, vale. Temos un poema de Rosalía de Castro, vale? Todos coñeceres a Rosalía de Castro, non? Creo que sí, non? E coñecemos, non? Vale, Rosalía de Castro, temos un poema extraído do libro Cantares Galegos, vale? É un poema que fala de Galicia. E temos tamén un poema, creo que está antes do de Rosalía de Castro, vale? Que é extraído dun libro dos canteiros, todos sabedes o que son os canteiros, que traballan na pedra, vale? É un libro que recollía varios cantares que facían os canteiros cando iban a picar a pedra, vale? Entón é un libro, creo que é anónimo, que simplemente recolleu o que son diferentes cancións que cantaban os canteiros, vale? Entón, o que imos facer é grupos de, o mellor, cando somos? 50, vale.
pois grupos de 5, por exemplo, vale? Entón, xuntademos con 5 que teñades ao lado e imos intentar adaptar un poema destes a un instrumental de rap, vale? Un instrumental que estábamos escoitando antes. O que quero que vexades é que é importante a hora de rapear e que hai que ir corriendo, vale? Entón, ten en mente o tema do 1, 2, 3, 4, vale? Se vos fixades, o 4, o 8, o 12 e o 16 sempre van acompañados dunha caixa. Cando pa, vale, a caixa que se escoita ali, que golpea, sería o que vai acompañado do 4, 8, 12 e 16. Por exemplo, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, vale. Entón, o que imos intentar é que as rimas do poema, por exemplo, canta no rimo, costureira e pedra, vayan encaixados. Por exemplo, estades mirando, perdón, non vos dixo, estades mirando o poema dos canteiros, vale, que tedes já. Entón, o que sería canta iría aquí, costureira sería este, casarse sería este e pedra sería este, vale? Non sei se vedes ali, estou tapando un poquinho, pero nada, simplemente intentar encaixar a última palabra con número, vale? Os números son para que teñades a referencia se vos perdedes. É complicado hasta que tedes a práctica, por exemplo, Caiteriño pica canta deixa en paz a costureira e la perde de casarse e decide picar na pedra. Vale, vedes máis ou menos co exemplo como sería o tema de encaixar. Vale, quero que fagades o grupo de 5 máis ou menos, vale? E escollades o poema que queirades. Tedes 10 minutos para intentar adaptalo e despois hai un concurso que o que gaña é o mellor. Entón, se queredes juntarvos con o 5, como querades, vale? ¡Qué mal rollo, por Dios! Entón, o que imos facer é ir saindo cada grupo a facer o poema aquí en directo, en grosso directo, grabado polas cámaras e vimos colgar en YouTube, vai ir a Europa, Asia, América. Vale, entón, sí. Canteirinho que canta, deixa en paz a costureira, ela perde de casarse e de picar na pedra. Non te fíes da faría no canteiro que ven canta, echa fariña da pedra que se lle pon na garganta. Canteriños, canteriños, que traballades na pedra, e falta unha rapaza, te tens que dar conta dela. Canteirinho pica e canta, pica na má gordura, non tens que picar na pedra ou non picará na túa. Pica canteriño, pica, pica na pedra, muller pica na muller aldea, que outro picará na túa. Bien, ahora sí. Aprobado. Que canta, deixa en paz a costureira, ela perde de casarse e de picar na pedra. Non te fíes da fariga, no canteiro que me encanta, echa fariña de pedra que se lle pon na garganta. Canteriños, canteriños, que traballades en la pedra, que falta unha rapaza, que descae en madera. Canteriño que canta, pica na má gordura, non te picas na pedra, outro picará na túa. Pica, canteriño, pica, pica na pedra, miúda, pica na muller, aldea, que te picará na túa. Vale, bien. Sí. Canteirinho pica e canta, deixa en paz a costureira, ela perde de casarse e de picar na pedra, non te fíes rapariga, no canteiro que me encanta, echa fariña da pedra que se lle pon na garganta. Canteriños, canteriños, que traballades na pedra, aquí falta unha rapaza, tedes que ir a madera. Canteriño pica e canta, pica na má locura, tes típicas na pedra. 1, 2, 3, Vale, tranquilo. Otro voltito, otro voltito. Atentos. Atentos. 1, 2, 3, Canteirinho pica e canta, deixa en paz a costureira, ela perde de casarse e decide picar na pedra. Non te pique rapariga, no canteiro que me encanta, esa fariña de pedra que te
picará na túa. Vale, venga, no lo he probado porque vale, pero tenéis que clavar un poquito más. 2, 3, Candeliño pica e canta desempata por solteira, era verde de casarse, canta pedra, y es la familia, delantero que me encanta, esa parte de la pedra que se ponga na raya, y los candeliños que trabajar en la pedra, cuando una rapaza que se queda con la era, candeliño pica e canta, pica nada, está rezando. 1, 2, 3, Candeliño pica canta, desalpaza costureira, en la verde de casarse pide picar na pedra. Non te fíes na fariga, no canteiro que me encanta, echa fariña da pedra que se lleva na garganta. Canteriños, que traballades na pedra, aquí falta unha rapaza, tenes que dar conta dela. Canteriño pica canta, pica nada madocura, metes típicas na pedra, outro picará na túa. Pica canteriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allá, que outro picará na túa. Vale. 1, 2, 3, lugar máis famoso. Aquel que me queda. Lugar máis famoso no mundo na chara, aquel de Galicia, Galicia encantada. Galicia florida, carretera, ninguna de flores coberta de espumas, espumas de mar, e flores coberta de vida. Pedras puntiñas, de valles tan fondos, frescos. Los ángeles banderas, los ríos se quedan, se forma de ojos, en forma de león. Vale. 1, 2, 3, Canteriño pica canta desapaza costureira, era verde de casarse e tiene picar na pedra, non te fíes na fariga, no canteiro que me encanta, echa fariña da pedra que se lleva na garganta. Canteriños que traballa desde a terra, aquí falta unha rapaza que se queda en pantanera. Canteriño pica canta, pica na mamá do cura, metes típicas na pedra, outro picará na túa. Pica canteriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea, que outro picará na túa. Vale. 2, 3, Lugar máis hermoso no goubo na terra, aquel que me miraba, que aquel que me dera. Lugar máis hermoso no mundo na chara, aquel de Galicia, Galicia cantar. Galicia florida, calela ninguna, de flores cuberta, cuberta de espuma. Espumas que valen, flores que nacen, De valles tan fondos, tan verdes, tan frescos, que apenas se cambian tan máis que pelos. Que os ángeles neles dormidos se quedan, xa forma de pomba, xa forma de león. Vale, perfecto.